Boas tardes, galegos, galegas e xente del mundo. Estaba vendo aquí na tele ahora aquí no Choio que aí en Barcelona, cuidado, a hostelería implantou unha norma nova. Nas terrazas tens que estar para tomar unha consumición 10 minutos e arrancar un refrigerio 10 minutos e se vas comer 40 minutos para buscarlle a productividade ao Choio. E agora a xente por aí vai botar a culpa a hostelería, que son os ladróns que se aproveitan. Os tipos buscan a rentabilidade, tal como está todo caro, buscan a rentabilidade. E faime gracia porque dicía unha chica: están locos, onde se viose cobrar por hora? Te sientas e te van a cobrar hora? Sí, pero vou mandar o recado. Pero tú queres ir ao Choio, só queres facer 8 horas, que é o que marca a lei, non? Mais non podemos facer, que é o que marca a lei. Hai que ver o de todos. Tens razón, tú 8 horas está ben, non traballar máis, porque está ben. Son moitas horas, pero tamén a hostelería ten que buscar a súa rentabilidade, non é culpa da hostelería, pero van a acabar con todo. O sistema este vai acabar con todo, vai quedar cadenas grandes. Tú porque vas ao Maldonas e coges tú que a bandexita en cartón todo e non protestas? Estamos así mentalizados. Pero van a acabar co pequeno, xa veredes, van a acabar con él. Facíame gracia porque me estaba acordando eu, cando empecé a cobrar os pinchos a 30 céntimos, que me criticaron, me cago en Dios, e fora un programa aí da tele. Non sei se vos acordades, o Marcial Mouzo, este que fai o Mouzo, o Bouzo, bueno, que fai o programa este na gallega, e fai o programa este que anda aí polas tardes a veces. E me vacilou ali, que me dixen eu que cobraba 30 céntimos polo pincho, e deu-me caña, da igual, e dixeme, deu un coristanco, tomo con unha cerveza que pago, dixo que pago un 90, creo que dixo, un 90 ou 2 euros, e lle puña unha nécora. Agora vou che mandar o recado, Marcial, daqui a pouco, aunque che poñan a nécora, non che vai dar tempo pelala, escascala para comela, porque tes 10 minutos. Daqui a pouco vas ter que metela no bolsillo, si, danse unha lécula, pero terás que pelala na casa e comela na casa. O mundo está se pondo moi duro, a vida dura e máis que se vai por.